Pero Forte quere aplauso cantar. para Paula. Quere cantar. Derretíndote, pero é o teu club de fans, aquel que Sí. está alí. Esta zona de aquí é un club de fans así, non? Sí. Sí, sodes moitos, non? Sí, Cantos somos. anos tes, Paula? Teño 12. Tes 12 anos. O ano pasado presentaste esto, Canta con Ames. No, o ano pasado funo ver, pe gustoume moito, entón decidín este ano apuntarme. Moi ben. Que foi o que che gustou do Canta con Ames? Pois tamén pois o feito de cantar, xa que a mí me gusta moito, e ademais ver a xente que se animaba, que animaba ao resto, entón dábache esa confianza, en plan de saber que se ti te apuntabas, sabías que vai haber xente que te va a estar animando e os nervios van ser menos. Sí, A mí me dá que ti eres das que te levantas e cantando xa. Sí. E non che din, bueno, xa está. Ou... Sí, creo que meus pais están un pouco fartos de que ande sempre cantando. Pero hoxe seguramente están moi orgullosos de que esteas aquí no Canta Sí. con Ames, non? Seguramente que sí. Sí. Que nos vas a interpretar hoxe, Paula? Dueles. Dueles. Lista. Vinche aí un pouco nerviosa antes, en plan, marcho, non quero subir, pero ahora que estás aquí arriba non marchas. No. No, non? Con forza. Forza tela. A que necesitas un aplauso? Necesita un aplauso. Bravo! Veña, Paula, cando Vamos, queiras. Paula! Cuando estabas junto a mí, Cómo dueles. Moi ben, Paula. Que tal? Máis liberada? Sí. Sí, claro, é cantar, subirte ao escenario e xa vas descargando toda a tensión, Sí. non? Sí, eso está ben. Mira, estaban aí tomando notas Inés e Susana, a ver que che comentan, vale? A ver, é bonito que Paula se presentara porque o ano pasado veu, gustoulle a actitude do público, que estamos entre veciños, que todos miramos polo ben dos demais e que se presentara. E eso é precioso. Empezaches un pouquiño nerviosa, pero despois foches xa moito mellor, e notábase moito na canción. Tes unha voz moi bonita, moi Grazas. bonita. Hai que traballar, isto é así. Hai unha parte de talento e unha parte de traballo. Tes a voz e ahora hai que traballala para ir sempre mellorando, que é o que temos que facer, o que facemos todos ao longo da vida. Pero, bueno, podes estar moi contenta, quedouche un temazo, un temazo. A min gustoume moito, ti tes un timbre de voz moi chulo. O que pasa que é iso, tes que aí traballar esa potencia, ese chorro, porque quedabas aí un pouquiño aí con medo, pero bueno, tú supoño que tamén serán os nervios. Sí. Entón todo axuda. <laughs> Pero fixéchelo moi bonito, moi afinadiño, moi bonito. Noraboa. Grazas. Grazas, Paula, moita sorte. Grazas.